pensé que o Nazareno é unha figura moi venerada entre todos nós e que leva moitísimos anos sendo así. Dixo Don Pablo que manche tristeza, que foi feita dun tronco enorme que baixou nunha crecida do río Figuén. É que era imposible facer leña dela, durísima que era aquela madeira. Deveu ter unha revelación o señor daquela casa e mandou vir a un tallista. Pediulle que lle dera o tronco forma de Cristo. E así foi. Pouco a pouco, aquela madeira dura volveuse branda como a manteiga para as rubias do escultor. Eso foi o que contou o señor cura. Mira, o que o párroco vos contou foi unha lenda antiga. As lendas, Rosa, son che como os contos, non son certas. En que cabeza cabe? Si na madeira non entraba nin o tronzador nin o machado, como é posible que fora tallada con ferramenta fina? Don Pepito, faga o favor, que todo mundo sabe de que peco xa vostede. Que non vai a misa de Trino Santo. Que vai dicir? Mira, os de San Roque que fixeron eso son unhos túzaros. Rosa, que eu non vai...